O que vai na nosa intimidade pulando por sair. É a semente dunha flor que se ermolou e quere abrirse cara ao vento da vida e ser agarimada polo sol da verdade, pola maravillosa e clarísima luz da liberdade. A flor, tan delicada, atopa coutado o seu camiño e vai esmorecendo, podrecendo no fondo da conciencia, pesando como un fol carregado de pedras e de crimes. Cando a nosa feble flor podreza enteiramente, servirá o seu esterco? Fixádevos que palabra máis poética remato de escribir, para que medre outra nova flor indestrutible.